falar entre nós en castellano. Acaso falades francés cun moçambicano? É porque non inglés ou alemán. How are you? Sabaya? Por que nós, somos da tua, aquí, no camiño de Santiago, xa perdido de Compostela, 30 e poucos quilómetros. Esta é a terra do queixo, na provincia de... A Coruña! Somos galegos e falamos unha lingua que non é nin castelán, nin portugués. É parente de ambas as dúas. Nos contamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nos dicimos. Eu falo así porque quero. Porque me sale dentro. Porque así aprendí a falar. Falo na miña lingua. Na lingua do meu país. Na miña xente, nos meus velhos. Falo por amor. Falo na lingua da miña terra. Nos cantamos. Que verdade é mentira, que verdade é sí, señor. Que nunca pedí un beijo, que mole foi meu amor. As penas do verde gallo son verdes e amarelas. Non me toques en un callo, non me rompas as canelas. Nos falamos co che, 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 che. E falamos co B, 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 B. Como lo pronuncio do norte de Portugal? Nos dicimos. Cavalo. Pedro. Pella. Chave. Ovo. Carro. Rato. Roupa. Chorar. Chover. Rachá. E temos outras vogais. Non dicimos cais, dicimos... Cans. Pau. Pan. Camião. Camión. Cristiãos. Cristiãos. Aviões. Aviões. Pai. Pai. Por? Por. Falamos em galego! E onde está Galicia? Vos ben sabedes que o mapa de Portugal comeza lá polo Algarve, vai subindo polo Alentejo, Extremadura, Centro, Río Mondego, Douro, Limia, Miño e Zas. Para! Pois o que hoxe chamamos Portugal, antigamente seguía para o norte. E logo do Río Miño, xorden as rías de Pontevedra, Vigo, Arousa. E detrás, detrás dos montes, hai máis montes por Ourense. Logo da Serra do Xerés, ven a Serra do Xurés. E logo Manzaneda e a Serra do Courel. E aínda máis para o norte, os Ancares e Pedrafita do Cebreiro. Onde se di que está agachado o Santo Graal que buscaban o Rei Artur e os Cabaleiros da Tábula Redonda. Esa copa que o xelote no escudo da Galiza. Nós somos galegos e falamos o galego. Antigamente, galego e portugués foron a mesma lingua, aínda que hoxe mudasen e sexan diferentes. Tamén o portugués que foi para África ou para o Brasil era o mesmo. E hoxe é tamén diferente. Mas se me desculpa, será bom comezar polo comezo. Se comezamos polo comezo, comecemos polo comezo de todo. Antes de haber seres humanos na Terra, ou homínidos. Estes homínidos foron evoluindo e foron se convertendo en homens e mulleres, Homo sapiens sapiens. Os máis sapiens destes sapiens, os máis observadores, viron que no ceo había unha bola de lume. Unha bola de lume que aparecía e desaparecía. Unha e outra vez. E aquilo chamaron giría. A bola de luz aparecía sempre por un lado e desaparecía polo outro. A un lado chamaron leste e o outro oeste. A bola de lume aparecía sempre polo leste e desaparecía polo oeste. Os máis curiosos daqueles sapiens
comenzaron a querer saber a onde ia aquela bola de lume. E así, os máis esforzados botaron-se a andar. Descubriron que a bola de lume desaparecía tras dun monte. E detrás daquel monte, dun novo monte. E detrás daquel monte, dunha lagoa. E detrás daquela lagoa, dun río. E así, até chegar ao mar. E así, na beira da fin da terra, desde tempos inmemoriais, foronse xuntando persoas curiosas e esforzadas, capaces de percorrer a terra toda tras dun ideal. Polo menos 10.000 anos antes do noso Señor Xesús Cristo, culturas megalíticas se elevaron. Mamoas, dolmens, antas, menires... Sabe de lo que son os dolmens, non si? Os dolmens son inmensas laxes de pedra que os nosos antepasados construíron nestas zonas do noroeste da Península Ibérica, onde hoxe estamos, ao igual que o fixeron no Alentexo, na costa atlántica europea ou no Mediterráneo. Mega grande! Litos pedra! Megalitos, grandes pedras! Na Idade do Bronce florece unha cultura aquí no noroeste peninsular que vai dende o sur do Douro ata o río Navia estendéndose pola cornixa cantábrica. A cultura dos castros. A cultura castrexa. Os castros son conxuntos de casas nas que vivían os nosos antepasados. Estaban rodeadas dun valo. Eran normalmente redondas, con tellados de palla e paredes de pedra. Bueno, aquí non aparecen as pedras, pero é para que poidades ver o interior. Houve castros marítimos, como o castro de Baloña na ría de Noia ou o castro de Terrodo da Póboa. Pero o máis normal era que estiveran na cima dun outeiro, seguindo a senda dos ríos ou preto de lugares mineiros. Houve castros pequenos, que non coñece preto da súa casa, algún lugar que se chame... Castro, Castrelo, Castro Mayor, Vilar do Castro, Rúa do Castro... Sí, pero tamén os houve grandes, como de Citania de Briteiros, entre Braga e Guimarães. Entretanto, naceu Roma.
grande mar Mediterráneo. Conhecido por eles como Mare Nostrum, xa que o seu imperio estaba todo alrededor dele. Unha vez conquistada a Lusitania, logo da traición a Viriato, decidiron conquistá-lo todo. A península, o mundo, chegar á fin da terra. Mas nas terras do Vasto, a da Corunda Braga, atoparon cunha tribo, os Caliqui, que non lhes deixou avanzar. Os suevos, entre moitas cousas, organizaron a terra. O
conserva. No que se trataron por primera vez as freguesías e parroquias de todo Portugal Norte e Galicia. Mais o tempo de suevos, godos e visigodos chegou ao fin, cando no ano 711 os árabes cruzaron o estreito de Gibraltar. Ay, ama. Ay, ama. Queremos que fiquedes en paz. Estes
variedades de reinos que vosa nai e mais eu reinamos há tantos anos, queremos que sexan de diferentes filhos. A ti, Buraca, e mais a tua irmá, Elvira, deixamos-vos as rendas que produzan todos os mosteiros e conventos que usamos. A ti, Sancho, entregamos-te Castela. E así, ca forza da tua armas e co forte que tiares, poderás conquistar, eu que sei, terras de mouros. A ti, damos chileo. Ca tua astucia, conseguirás que sexa un reino máis grande que agora é. E García, ti, que é o máis pequeno, será o rei do máis grande reino, o de Galicia, que se estendía ao comezo do noso reinado, desde Asturias a todo o Ouro, e que hoxe chega ata máis abaixo do Montero. Que te parece se acabamos con os
sei mal, Sancho. De ese centro pasaríamos a ser un rey. Todas las terras, pues nuestros pais gobernaron. Oh, sí, cariño. Agora que vosso tio está morto, é vos
vos que ya estáis muy bien casadas, dividiré el reino de Galicia en dos condados, de forma que ti, Urraca, seas la condesa del norte del reino, o condado de Galicia. Y ti, Teresa, serás condesa del sur del reino, o condado de Portugal. Ambos los dos primos tenían un acuerdo. Cuando bello rey morrese, Raimundo pasaría a ser rey de Castela y de León. E Enrique, no un conde de Portugal, sino un rey de Galicia toda. Hay que entender que desde tiempos inmemoriales nunca existía la frontera. Y como se hoy nos di que do río Iso, cara abajo, es un país. E cara arriba, eu. Non podería na cabeza de ninguén que Arzúa e Melide pasasen a ser países distintos. Pois ambas fillas e ambos condes tiveron un fillo. E ambos meniños se chamaron Afonso, ao igual que o avó. O fillo de Urraca e Raimundo, Afonso Raimundo. É o filho de Teresa e Enrique, Afonso Enríquez. Mas aconteceu que os borgoñóns tiveron fraca saúde. E primeiro morreu Raimundo. E anos máis tarde morreu Enrique. Cuando en realidad era su rey, do antiguo y verdadero reino. Cuando bello Afonso VI morreu, los hijos esqueceron los acordos que os seus pais tiveran. ¡Qué guay! Ya son rey de Galicia, de León y de Castella. Y de pedir a Papa que me faga emperador. Entre tanto, Teresa e Afonso Enríquez non se deron moi ben. Que é isto, Adán? Non, foi o contado que me deixou meu pai. Perténteme. Cría corvos e sacarán xos ollos. Que dio primo Afonso? Redme vas a laxe. Ti non es máis que un simple conde. Eres un prácticamente emperador. Que? Cando se viu que era un galego, lle preste más a alguien a un de Castela. Ois, se ti queres ficar co nome de rei de Galicia, de rei. Eu quero que me chamen rei. E se ti queres ficar co rei de Galicia, eu quero que meu reino se chame Portugal. Unha das fronteiras máis antigas de Europa. E está mal chamada fronteira, xa que na Galiza nunca de fronteira con Portugal falamos. Falamos da raya, porque non é máis que iso, unha liña que sempre foi moi doado atravesar. Tanto é así, que sempre que Galicia tiña algún problema con Castela, a xente cara a Portugal emigraba. E así foi, como apelidos, como Andrade, Caldas, Castro e moitos máis, pasando de ser galegos, convertéronse en portugueses e en nome de Portugal percorreron os sete mares. Ademais, na nosa terra hai un refrán que di: menos mal que queda Portugal. Inda ben que fica Portugal para fuxir cando há problemas. Por iso, cando nos imos a Portugal, gostamos de que nos falen en lingua galega ou en lingua portuguesa. Pero ben, se cada, isto xa é o comezo doutra historia.